Poucas culturas e rexións logran asociarse tanto cunha bebida propia como para convertela nunha parte indivisible da súa raíz e ADN do seu territorio. En Galicia, isto sucede cuns destilados senlleiros que só podían nacer nesta fermosa terra de meigas. Somos o berce das beberaxes de ingredientes medicinais que mellor describen a esencia da nosa cultura gastronómica. A augardente de Galicia, a augardente de herbas de Galicia, o licor café de Galicia e o licor de herbas de Galicia. Todo o territorio galego comprende a área xeográfica delimitada por estas catro indicacións xeográficas. Aquí é onde se debe producir a uva, os bagazos e as leas. Tamén o lugar onde se realiza o seu destilado, elaboración, envasado e embellecemento, de ser o caso. Non en balde, falamos dunhas bebidas espirituosas, cuxo devir sempre estará ligado á propia historia de todo o rural galego. Todas estas bebidas obtéñense da destilación dos bagazos procedentes das vinificacións. As características dos bagazos estarán estreitamente vencelladas aos factores nos que se produciu a uva, a vide e as variedades das que deriva, a tecnoloxía empregada na extracción do mosto e a fermentación. Os métodos de destilación habitualmente utilizados en Galicia son os tradicionais de lume directo, a alquitara, o alambique e o sistema de arrastre de vapor. Augardentes de Galicia e licores tradicionais recóllense baixo a indicación xeográfica Orujo de Galicia, cuxo reconocemento se remonta ao ano 1989. O seu Consello Regulador é o encargado de velar pola orixe e garantir a calidade destas bebidas de carácter ancestral que ano tras ano producen auténticos alquimistas vencellados a unha tradición secular.